A mitad da moza está na tenda. Ou non, se te arreglas ben, xa sabes, ou non. Era importante prepararse coa roupa quando tivese mellor, cada día de festa. A roupa de ir ás festas era de ir ás festas. E a de ir á misa era de ir á misa. E a de diario era de diario. E logo, todo o mundo. Hombre, para a nosa maneira arreglámonos moito. Puñámosla roupa mellor, a que tiñamos. Xa non era moi boa, pero bueno, nós íbamos todas contentas con ela. Como agora non, porque eran outros mundos. Había que ter uns visos, unhas boas puntillas. Porque era así. Cando viña unha festa, 15 días antes da festa, xa íbamos comprar o vestido. Hoxe é igual, tanto en día de festa como outro día calquera. A nosa festa máis importante era o día de San Pedro. Era a única que había por aquí, e xa facíamos o vestidinho, despois para o día da festa xa non había outro, pero aquel era o novo, para ir a San Pedro. Nós prácticamente, que era unha tontería, pero polo sacramento sempre estábamos no trazo. Ese xa era a final do brau para que o criamos. Porque despois non había máis casante en San Mateo, ese é o que do ano. Aí adiós. A roupa e o ropero hasta San Benito non se sacaba máis. Pero era aquela maneira de ir ao sacramento estábamos no trazo. Mas ben, polo cargo, cada domingo. Era sempre o primeiro domingo de julio. Moi importante. Íbamos sempre todos moi guapos. E peinar, íbamos á misa e viñamos, e apenas comíamos e despois íbamos peinar unhas ás outras, que non íbamos á peluquera, que non había peluquera. As irmás, as primas que viñan á festa, onde nós. Ui, moitas maneiras. Eu andaba moito co moño. Me costaba moito o moño. Pero se non, facías dous periquetes, un cara ali, outro cara aquí, con unhas lazadiñas aí detrás. O pelo, a veces poñíamos destes cortos que hai de corriente, facíamos rulos, non? E poñíamos o pelo mo rizo. Tiñamos melenas. Tuvemos cola, unha trenta logo. E despois, cando cortábamos, poñíamos estes rulos, e quedaba o pelo todo rizo. Peinábaste, empriquetaba o pelo por detrás, e apertábalo ben apertado. E despois, en baixo, atábalo un lazo, ou unha cinta, ou o que tuveses. Para que, pola romaría, se cada un día ou dous antes, para que pola romaría te fixese unha boa xesta, como agora vas á peluquera e che pon rizo, daquela era o que facíamos para que fixese rizo, porque de outra maneira non había. Facíache unha xesta aquí, despois empreguetabas unha miña na beira de riba, e o de baixo, que dabache un anaco así, chegabache á cintura, un anaco suelto, e facíache a xesta moi feitiña. Como agora rezalo, daquela facías iso, porque non había outra cousa. E presumir, criábamos presumir. E así. Os pimientes, nós tomamos moito tempo de plata, porque na nosa casa había plata. E despois levaron a plata a relojería. E na relojería, con as pesetas de plata, fixeron uns pendientes. A mí e a miña irmã. Eran pendientes que colgaban. Eran de aro. E se de plata eran de aro. Na cara non se levaba nadie, De pintura na cara non había nada disso. Pero íbamos por órdenes e íbamos en zocos, E os zocos forrados con ferraduras. Non había tales zapatos. Os zapatos levábanos a romarías. O que os tiña? E tamén. Bueno, cambiou ben o mundo. Pero bueno, desde hai moitísimos anos. Entón, han cambiado.